A Xunta defende a singularidade da costa galega ante a Comisión Europea para defender a comunidade do impacto do regulamento de costas promovido polo Goberno Central. A conselleira do Medio Ambiente e Cambio Climático Ángeles Vázquez afirmou esta mañá que a Xunta trasladará á Comisión Europea de forma inmediata os previsibles impactos que terá a reforma do Regulamento Xeral de Costas promovido polo Goberno Central en Galicia. Vázquez puxo en valor a singularidade do litoral galego e o peso que ten en eidos como o socioeconómico e o marítimo pesqueiro, e lamentou que serán áreas das máis prexudicadas polos cambios propostos polo Executivo. E ademais vai ser acompañadas, estas alegacións van estar acompañadas polo estudio económico realizado dentro do SEO, do grupo de traballo que conformamos no momento en que fomos conscientes e coñecedoras da intención desta modificación do regulamento de costas. Facémolo por algo fundamental, primeiro porque estivemos presentes en Europa, foi a propia Comisión que nos pediu máis datos, e en segundo lugar porque non nos fiamos en absoluto do que está facendo agora mesmo o Ministerio de Transición Ecológica. A titular do Departamento de Medio Ambiente afirmou que non queren ser meros convidados de pedra e apuntou que as comunidades autónomas deberían de ter información antes de promover regulamentos deste calado. E eu quero trasladarlles no día de hoxe que seguimos sin ter toda a información, é dicir, ese carteo que se realiza dende que a Comisión abre un expediente de infracción, sempre se nos comunica, excepto neste caso que era na modificación do regulamento. Por lo tanto, estamos nun momento onde volvemos a unha grande inseguridade xurídica, onde non se ten en conta as competencias das comunidades autónomas, onde non se ten en conta o impacto económico e social, e, sobre todo, eu teño que falar de Galicia, da nosa singularidade, en que pode afectar neses 2.500 kilómetros de costas. Vázquez lembrou que Galicia ten o litoral máis extenso de todo o país, con 2.555 kilómetros, no que se concentra máis da metade da poboación, cifras que sumadas á relación histórica, económica e social co mar fan que a realidade costeira galega sexa única en España.